Benvidos novamente. Estamos tamén aparecendo na nosa imaxe habitual de entrevista en estudio a través do noso Facebook canle de YouTube. Comezamos a semana. Esta semana pois temos moitas cousas que facer. Vivimos nunha capital galega de moito frenetismo cultural, máis menos o que nos ven de diferentes estamentos públicos. A nivel privado, hoxe imos a falar dun acto que ten que se vai producir agora xa esta mesma semana, o vindeiro día 16, xoves, no Hotel Congreso, aquí pretiño. Bueno, pois para falar destes premios que mellor que o seu impulsor. Son os premios Alfredo Iglesias. O que pretenden? Pois ímonos coñecer agora mesmo. Quenes son os destinatarios deste recoñecemento? Tamén. Alex Regueiro, Alejandro Regueiro, moi bons días. Benvido a esta casa. A ver se podo pincharte agora mesmo para que se... Aí está. Moitas grazas por convidarme. Nada, a ti por vir ata este estudio a última vez para falar doutro tema que nada ten que ver. O Día do Traxe Galego, el traballa, pois, recoñecido modista de referencia en Galicia, pero hoxe imos a falar, Alex, duns premios que nacían hai 4 anos, se non me equivoco. Sí, 4 anos, sí. 4 anos cunha revista que se chamaba Coralia, como un pouco de xerme de todo isto, sí, que se chaman Alfredo Iglesias. Antes de poñernos en contexto, que é isto dos premios Alfredo Iglesias? O que é isto dos premios Alfredo Iglesias? A ver, realmente os premios, é dicir, como ti ben dicías, naceron baixo a man, ou baixo o paraguas de Coralia. Pero Coralia xa viña recoñecendo trayectoria, xa viña recoñecendo proxectos, é dicir, xa a outro día preguntábame, pero cantos anos están os premios? Pois casi tantos como a revista Coralia. Que pasa? Que foron un pouco derivando, pois según se foron desenvolvendo os acontecementos. Morre Alfredo, que era o director da revista Coralia, a revista seguiu saindo, creo que andou tres números, porque estaban... xa había un compromiso, por compromiso. Efectivamente. Os que vos dedicades a comunicación xa sabedes como vai isto, que isto vai todo por paquetes, entón que estaba comprometido. Sacouse a primeira idea que os premios foran os premios Coralia. Pero eu, sin decir nada, no último número de Coralia, que foi o número 22, decidín aí facer un cambio. Entonces, en vez de chamarlle os premios Coralia, chamei os primeiros premios Alfredo Iglesias. E ese 22 deixou de salir Coralia, pero eu non dixen que Coralia deixaba de salir. Eu fixo unha retirada á caballé. O que se di, Monserrat Caballé deixou de cantar, ninguén se sabe cando Monserrat Caballé deixou de cantar. Pois eu fixen iso, pois de alguma maneira, transicionei e, digamos que os enfoquei un pouco en torno á figura de Alfredo. Por que? Pois porque Alfredo era un artista multidisciplinar. Moita xente cando coñece a súa trayectoria dime, non, que parecía un home do Renacemento, non? Entón, que sabían facer un pouco de todo dentro do que eran as artes. Digamos que os premios veñen a ser un pouco menos tres, despois explicarei porque veñen a ser un pouco o que foi a súa carreira, os distintos paus que tocou. Entón, é como... Que non son poucos, Que non son poucos. Porque en total, cantos premios distingue Alfredo Iglesias? 19? 19, porque este ano hai... Excepto 3 son paus escénicos que tocaba Alfredo. Sí, que tocaba de alguma maneira. Madre mía. Na súa vida, sí. Porque, a ver, que é arte? Que cando falamos de arte, que é arte? A pintura é arte, a música é arte, a ilustración é arte. Que máis é arte? Que cultura? A gastronomía que é? Cultura. É moi... Son palabras moi diversas e de moito encaixe, non? Pero sí que intentei buscar todo aquilo que podía configurar o que foi pois a súa trayectoria, porque empezou a traballar moi novo, é dicir, empezou a ser creador moi novo, non é un creador tardío, non é un creador de escola, foi unha persoa que empezou a facer fotografía e que empezou a facer radio antes de formarse. Por exemplo, é dicir, un chega á formación porque necesita ter uns coñecementos que ao mellor non adquire autodidácticamente falando, non? Claro. Alfredo Iglesias, homenaxe persoal, profesional, se se quere ver así tamén, a unha persoa que formou parte da túa vida
que deixou pois unha pegada importante na súa disciplina en vida, pero que con esta cuarta edición, aínda que con este nome, pero como acaba de resumir Alejandro, pois saben, Coralia, esa revista tamén que plasma a cultura, a arte escénica de Galicia, que plasmaba. Antes de entrar en materia, que les son os galardoados, anda que Galicia non ten material exquisito para moito para nomealos e para outra. algúns a título póstumo e máis. Agora nos detemos porque sí. xente que coñecín en primeira persoa e que de verdade que me congratula facerlle este recoñecemento, pero serán o 16, onde, como se vai, que hai que facer, hora... Bueno, 16 de xaneiro. 16, a ver, 16 de xaneiro, Hotel Congreso, Teo. Por que Teo? Porque Teo. Eu agora vou explicar por qué. Bueno, ti eres veciño de Teo. Eu son veciño de Teo. Ti eres tense. Eu son tense. Moi tense. Bueno, eu son tense, pero teño que dicir unha cousa moi curiosa. Pero tamén algo picheleiro, non? Algo picheleiro, sí. Porque eu nacín en Santiago e vivín no número 52 aquí ao lado. Ah, mira. Aquí ao lado. Viviches aquí ao lado. Sí. Aquí de lado, xusto aquí de lado, había unha tenda que se chamaba Sumada, que era unha libraría. Pois eu vivía no 52, creo que era cuarto ou no quinto. Sí, estamos nos 50. Sí, no 52. Mirade que se non era picheleiro. Sí, meu pai era de San Lourenzo, eu nacín aquí. Eu teño que dicir que eu son picheleiro. Ainda que despois, bueno, meus avós eran de Teo, miña nai de Biduído, que, vamos, da contorna, ben, o sea, que levo a ADN moito da contorna. Pero sí é certo que cando se fala mellor da cultura que acontece en Santiago, eu moitas veces pensaba, onde os encaixo, en Santiago ou en Teo? E se centralizamos todo, ao final, os concellos acaban como, non vou dicir desaparecendo, pero se depende sempre das capitais para facer cousas culturais, merman, entón eu dixen, bueno, pois eu voulle dar unha oportunidade. Non é que eu lle teña que dar unha oportunidade ao Concello, o Concello dama a min, no sentido de que sí que os podo facer ali, e sí que Teo é un gran descoñecido en persoeiros e persoeiras, porque 7 dos premiados este ano coincide que son do Concello de Teo, viven no Concello de Teo. Ou que en algún momento pois pasaron por Teo. E si é certo que, de alguna maneira, bueno, primeiro hai que recoñecer que isto é iniciativa privada, que non é unha iniciativa pública. Entón, bueno, pois dentro das iniciativas privadas un tenta analizar a valorar que é o que máis lle interesa, e non persoalmente, non estou falando de que sean cuestións persoais, porque eu creo que dos 19, creo que só me coñecen 2 persoas, con cual eles poden testemunhar que eu non os coñezo absolutamente de nada persoalmente, sí, de trayectoria, a obra, pero o que tamén quería era, de alguma maneira, poñer en valor que temos xente en Teo que é moi recoñecida, que fai un traballo moi amplio, que apenas que se asocian ao mellor a outros sitios, como, por exemplo, pode ser o caso de Quintana Martelo, que, vamos, viva 2 kilómetros da miña casa. Por exemplo, que digo eu, por exemplo. Agora imos nomealos todos para facer un... Porque xa se coñecen os premiados desta cita do vindeiro 16. A que hora será? Ás 8:30. 8:30 da tarde. Entrada de balde por invitación? A ver, é por convite, pero eu sempre digo que todo o mundo é ben recibido. Se chega alguén pola porta, eu non o vou a botar fora. Os tenses somos así, somos moi de acoller a xente, non é unha cuestión que pasa, que a ver, un aforo, xa sabe como son os aforos. Si puxéramos do multiusos Fontes do Sar, bueno, pois, coa suficiente axuda, pois, como di o refrán castellano, anchas Castilla, e podría vir quen quixera, pero é a cuarta edición, facer as cousas leva o seu tempo, que coñan musculatura leva o seu tempo, entón hai que ir paseniño, non? Pouco a pouco. Bueno, premiados nesta edición. Así de maneira breve, porque son 19, pero penso que hai que nomealos, pois, non sei, unha loubanza a que saia, que che saia. María Pilar García Negro. Bueno, Pilar García Negro é unha institución da literatura, da ensinanza e da política. Hai que pensar, é dicir, un mellor ten que pechar os ollos e pensar, hai canto tempo non escoitas o nome de Pilar García Negro? E de repente é que como que houve aí un impás
na trayectoria desta muller, non é dicir, a ver, que aquí hai algo que non funciona, non? Hai algo que non funciona ben, dentro das candidaturas que se presentan, porque está outra cousa, é dicir, hai... Está en categoría de escrita. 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 Na escrita, sí, na escrita. Vale. Como funciona? Porque a veces a xente pode pensar, pero como se dan os premios? Pois os premios, a ver, o que se abre é unha candidatura, o sea, ábrese como un período, non? Donde a xente propón, ti podes escribir un correo, e Alex, mira, que eu coñezo esta persoa que fai isto, tal, non sei que, non sei canto, van mandarme unha breve nota, eso pasa a un xurado. O xurado cambia todos os anos. Todos os anos hai un xurado diferente que non se fai público, porque fíxose público o primeiro xurado, e despois non facían máis que mandarlle mensaxes ao xurado. Oi, claro. Claro, pero eu facía en plan, pois, recoñecer, É un xurado agora é anónimo. Anónimo. No primeiro non era anónimo. No primeiro, pois, había xente como Dolores Couceiro, Eva Veiga, Isabel Blanco, Diana Nogueira, María Xosé Rodríguez, é dicir, xente recoñecida. Era xente moi recoñecida que tiña peso, e o que quería era que a xente soupese que as decisións estaban tomadas por xente de distintos sectores que tiñan unha trayectoria suficientemente demostrable como para decir esta señora ou este señor ou este rapaz merece un recoñecemento, non? A partir de aí... Só foi o primeiro ano. Ora é todo anónimo. Depois da experiencia, todo anónimo, pero sí que hai un conxunto de xente que non ten que ver contigo. Ti formas parte dese xurado? Eu formo parte dese xurado. Con voz e voto? Eu non voto. Non vota, vale. Pero eu sí que sempre lle digo, bueno, eu como son do meu concello, de Teo, eu o que quero é, como xa hai outros concursos, como xa hai outros certames, pois que tiran dos seus, pois eu teño que tirar un pouco dos meus. Si é certo que a solvencia, por exemplo, de Quintana Martelo, Rafael Maciá, sabes, pues, a ver, eu creo que é incuestionable, non? Entón, sí que busco dentro do Concello xente con, con forza. A ver, vale. Está en cola, que é o que digo, a quen premias como premios, é moi complicado, porque está en cola Mabel Rivera, por exemplo, que vive en Teo. Entón, ti como, por que Mabel Rivera non? Pois teria que ser que sí, pero entón a mellor terían que ser 200 premios por certame. Ten que haber moitas. Mira, a Banda da Loba en música. A Banda da Loba en música. Pois porque é un grupo, para min, é dicir, agora falo desde o meu punto de vista, o xurado cada un puxo o seu rollo, non? Pero é unha agrupación principalmente composta por mulleres, principalmente, que é algo complicado, non? É complicado encontrar unha banda feminina, non? Fresca. Sobre todo porque é unha banda feminina fresca. Porque ti escoitas os seus temas, non son os temas, é dicir, non abusan da, a ver como diría eu, de todo isto que se abusa agora mesmo do autotune, das mezclas... Sí, de filtro, camuflaxe, falta de autenticidade... É un reflexo do que é a música propia galega, non? Vale. Nese pop que elas fan, por exemplo. Vale. Manuel Gago, Acción Patrimonial. Pois mira, Manuel Gago, Acción Patrimonial, porque é un home dos que eu considero que na cultura galega é dos máis multidisciplinares que hai, porque o mesmo che monta dúas superexposicións na Cidade da Cultura, importantísimas, que foron moi importantes para Galicia, como de repente lle chama calquer medio porque lle escriba unha columna sobre falame dos faros ou Varamena de Santa Compaña, ou pode levar o Consello da Cultura Galega, por exemplo, versatilísimo, sabes, no aspecto máis amplo da cultura, é antropolóxico. Falamos de cultura e antropoloxía. Cuidado, Este é o nivel, Levamos os tres primeiros, quedan moitos. Abelino González, Comunicación. Vale, Abelino González, Comunicación. Para os máis vellos, que eu xa me considero dentro desa época dos máis vellos, pero que non somos vellos. Quen en Galicia dunha idade non se acorda de Pupo? Abelino González foi o primeiro actor de Pupo, daquel programa Arestora, onde traballou tamén María Xosé Rodríguez nos seus principios. E depois Abelino pasou a ter a súa traxectoria como actor, pero tamén é un pouco o rollo de onde falase de Abelino González. É dicir, do que supuxo na creación e na fundación da Televisión de Galicia, que foi o primeiro medio que nós tivemos aquí, grande, importante. Bueno, por sorte, ora, existen outros medios de comunicación, pero que naquele momento, foi un dos non vou dicir dos precursores, pero dos xermes. E aí vou, porque
teño que enlazar, que non fun enlazando os anteriores, Alfredo foi guionista de Televisión de Galicia e fotofixa de Televisión de Galicia. Fotofixa que é invitado que viña, foto que se lle sacaba para o recordo. Para o recordo. Importantísima esa foto. Era fotofixa. E iso foi alá, pois non sei, traballaba para CTV. Cando se fundou CTV, botalle anos para atrás, e un pouco tamén é buscar eses encaixes, non? Olalla Diéguez Bo, ilustración. Vamos a ver, Olalla Diéguez Bo, ilustración. Olalla Diéguez Bo, ilustración, ora estou dubidando se traballou neste local ou non traballou neste local. Mira. Sí. Vamos, que queda todo pola contorna. Pois vamos a dicir, porque traballou aquí, vamos. Non sei se aquí, eu creo que foi en San Pedro do Bezonzo, teria que preguntarlle se foi aquí. Pero nesta rúa sí. Ou se foi aí, pero neste tramo, vamos a poñer un tramo de San Pedro de Bezonzo. O Olalla Diéguez Bo é unha ilustradora, para min das boísimas. Coñecina hai como 15 anos, a máis ou menos. Traballaba na pastelería 12, que había aquí, e coñecina pintando ovos de Pascua. Pero pinta, pero como se di en castellano, de morirse, non? Entón, aparte de... É unha ilustradora moi polifacética, porque tanto che pode facer un retrato, tanto pode facer unha ilustración, tanto pode facer un cartel, pero como tanto pode pintar un ovo de Pascua, é dicir, un chocolate, que é como decir, a ver, vale, que é ilustración, pero que é ilustración levada a distintas disciplinas. Sí. Tamén teño que dicir, é muller, porque o papel das mulleres en certas disciplinas é moi importante, e ata hai moi pouco a ilustración non estaba considerado como algo artístico. Non encaixaba en ningún sitio. E iso tamén pasou a Alfredo. Cando Alfredo empezou a sacar as súas ilustracións, non encontraban caixa nas galerías, polo menos aquí, porque a ilustración non era arte. O sea, se non pasaba por óleo, por acuarela, se non pasaba polo de pintado a man. Claro. E claro, era ilustración digital. En este caso, pois Olalla é ilustradora digital, pero ao mesmo tempo é ilustradora, pode pintar a man, pero cunha perfección que a min me pasma. Mais, Asociación Cultural Amamo en Acción Cultural. Pois mira, a Asociación Cultural Amamo é unha asociación cultural de Luou que leva moitísimos anos traballando e que ocupa un local que ten do 1905, que foi unha escola feita pola emigración, unha escola modernista, bueno, con unha apariencia modernista. Esa asociación cultural ten un museo pedagóxico feito polos emigrantes, é dicir, ti vas ali e de repente encontraste pois un animal que veu de Brasil, outro que pudo vir da China, pois dos emigrantes que iban mandando animais dese caos. Que é como un pouco para a xente nova como se pudo perfeito eso, pero bueno, pois está ali. É unha asociación, pois bueno, que ven a resumir pois o traballo e a labor que fan todas as pequenas asociacións nos concellos de recuperación do baile, da música, das corais, do teatro, porque é unha asociación que fai moitísimo, que é cultural, que non deportiva, porque depois hai outras asociacións que che poden tocar outro tipo de disciplinas. Sí, o que misturan as dúas cousas. Pero neste caso é unha asociación pois, que pode ser o resumen de moitas asociacións de Galicia, que se sintan todas identificadas. José Pereira Uzal. Moi complicado de definir. Porque falaba o domingo con ele e dixenlle, tes que explicar moi ben que é o que sabes facer, que é o que faz, porque é moi complicado de definir. Que o faga ele entón. Pero que é unha... Vamos a ver, eu vos a decir de algo que fixo. Vale. Pois, de algo que fixo foi fotografiar as covas de Altamira, pois cunha precisión que hasta agora non se había feito. Bueno. Porque ten un sistema de... como que descubreu, como canalizou o que afectaban os espectros da luz. Pois cando a cova, sí, pois el sabe como fotografar e sabe como medir as intensidades unhas intensidades lumínicas, pero que ten un laude pero non sei en cantas cousas. Como exemplo moi ben tirado, É moi complicado, sí, pero é que é moi complicado definir, e tamén é de Teo, inda que agora vive en Pontevedra. E a José coñecino eu desde ben pequeniño. Entón, aí tamén está como a xente que, ao mellor, comparteu a túa infancia, destacou ou destacan algo, é dicir, os científicos recoñéceno. Sabes, os científicos recoñecen. É como se, por exemplo, falas de Jorge Mira. E ti intentas definir cal é o traballo de Jorge Mira. Como defines? Moi complicado. Divulgador... Sí, complicado, pero que che empeza a falar de astrofísica e tal, e de repente a xente non se entera de nada, sabes? É dicir, as cousas científicas son moi complicadas de definir porque...
para o pueblo llano. Sí, a min custame moito, Mais, Ana Romero Masiá, artes. Arte. Pois mira, igual que Quintana Martelo, que diferencia pode haber entre Masiá e Quintana Martelo para poder darlle ou non darlle, por exemplo, un premio a unha traxectoria? Pois así xuntamos os dous, porque Quintana Martelo chegou a un tope donde lle pode ser moi complicado por idade chegar a máis, porque xa foi presidente da Real Academia de Belas Artes de Galicia, e digamos que ao mellor o baremo vai pois polo peso curricular, non ti dis, a ver, este xa chegou aí un tope, por idade a onde pode chegar? Pois claro que pode chegar, pois se chega aos 100 anos, pois non sei, pode fazer o que lle dé a gana. Pero son dos pintores moi destacados, dos que tampouco, quero dicir, se fala tanto a nivel escola, non? Porque si é certo que se está perdendo un pouco na educación o falar da xente así como un pouco importante. Eu lín de pequeno Memorias dun neno labrego. E a miña pregunta é, por exemplo, agora, para fazer un paralelismo, lesen na escola Memorias dun neno labrego? Eu só fago a pregunta, non poño respostas. Os que están escoitando que pregunten. O sea, que as respondan. Sí, que den resposta. Solidaridade galega co pobo saharaui en acción solidaria. Bueno, pois iso é evidente a dicir. É algo que estamos moi a orde do día, é algo que por os tempos que están transcorrindo non dan feito, é dicir, debía de ser un premio colectivo realmente, é dicir, que diferencia hai que o leven eles a que non o leven os que están loitando para que haxe xusticia en Siria, os que haxe xusticia en Palestina, bueno, pois tocou a eles, pero teñen que sentir todos identificados, teñen que sentirse porque hai que visibilizalos e que detrás hai unha xente que está facendo un traballo e o gapso que fai é que isto sabe todo o mundo, é dicir, no momento que o diga, a xente vai a saber quen son. Pois son, entre outras cousas, os responsables de traer aos nenos saharauis para que convivan, pois, por exemplo, pois, no mes de verán, en etapas de verán, pois, en casas de familias de acollida. Que iso é importantísimo. Pois é importantísimo porque se lle dá outra vida, outra oportunidade. E ten moitísimo éxito, pero que é o máis recoñecido deles, ainda que despois hai outra labor que é a que menos se ve, que realmente ao mellor é a máis importante, porque é a que traballa a máis no fondo, é a que vai máis a presión social, porque son os que siguen facendo presións sociais, porque xa hai moi pouco tempo que non se fan tantas manifestacións multitudinarias apoiando a causa saharaui. Mais, Aspamita Acción Social. Bueno, pois Aspamita Acción Social, pois é unha asociación como pode ser, a ver, para que a xente, como pois pode ser Aspas, como poden ser Dao Compostela, son asociacións pois que se ocupan de persoas que teñen unhas pois que non son neurotípicas ou que teñen unha percepción da realidade pois non axustada pois aos cánones e que están aí pois para axudarlles a levar o día a día moitísimo mellor e que teñen as mesmas oportunidades pois que temos os neurotípicos. Vale. Mais que temos unha ringleira bastante importante, pero ben, está resumindo moi ben, aparte dando exemplos para ir... Sí, para que nos entendamos todos. Sí. Oli Xiraldez, artesanía, pois é un artesán pois que fai pois entre os instrumentos musicais que fai, eu non sei cantos fai, perdón, Oli, porque te teria que saber máis, pero eu non podo saber todo de todos. Pois fai instrumentos musicais, fai gaitas, pero aparte gaiteiro. Vale. Eleva como, pois mira, un día eu discutía con el si eu podría ser un dos máis antigos ou podría ser el, porque é moi complicado que se conserven, por exemplo, artesán de traxe tradicional, porque o oficio vai a menos. Eu levo sendo artesán dende o 95, eu creo que el desde o 93 ou 94, co cual leva como 30, pois por lo menos a mellor pode levar 30 ou 30 e pico anos como artesán e sigue aí, o sea, e sigue aí. Onde coinciden con el? Pois non sei en que... Pois eu vou a describir. A xente que vai ás feiras, sobre todo as feiras que... Nunha feira foi, Pois, sobre todo a xente que vai ás feiras que son de Santiago e na súa contorrente, que vai a máis sitios, vos cando vexades a un gaiteiro que ten unhas barbas longas, aí está, brancas, ese Oli Xiraldez. Para que a xente lle poida
poñer cara. Mais, despois de Oli, Quintana Martelo, que xa falamos Que xa a falamos trayectoria, del, sí. Temos tamén a artista, en ausencia, Moncho Díaz, integrante de Fuxamos Ventos, que aquí déixame apuntar algo, que o coñecín, foi técnico de son en Radio Bradoiro, Radio Galega, pero en Radio Bradoiro coincidín con el 15 anos, é unha das persoas máis auténticas e máis boas persoas, bueno, pois, un emblema da cultura galega, eso por diante, pero aparte era un tipo humilde, un tipo bonachón, Pois eso que que vou. despanse en paz. Pois eso que vou. Eu que coñecín a Moncho no 99, cando estaba na balsa da Medusa, con Lidia, con... Sí. Ai, que non me acordo como te chamaba outra rapaza, vai me matar, se me estaba escoitando. Ai, bueno. Lidia Iglesias e Lucía Cheda. Exactamente. A balsa da Medusa, A en balsa Radio Bradoiro. Sí. E a primeira vez que me cheguei... Tiramos de memoria, Tiramos de memoria, sí. Tiramos de memoria, xa nos custa. E a primeira vez que cheguei e me sentei ali, eu dicía, como me soa a cara, Pero desto que ti te quedas así. Outro lado do cristal. Outro lado do cristal. A radio, este soa a mí. Este soa a mí. Hasta que de repente, un día dinlle, o teu típico, oi, Moncho, mira, porque non se fai como facedes aquí, o sea, pues facíase de outra maneira, non? As cousas cambiaron. Moncho, agora mete a publi de non sei que ten que ir. E Moncho estaba do outro lado. E digo, Moncho, espérate, pero este Moncho é Moncho Díaz. E claro, eu era un superfan de pequeno de Fuxamos Ventos. Eu estaba todo o día cantando Sementar Sementarei. Porque me facía moita gracia. Cando era cativo, cando era un cativo. E cando morreu Moncho, o sea, o premio á memoria, que non é un premio, que non lle podemos chamar premio porque sona moi feo, realmente é un recoñecemento, non? Nace con Lola Ferreiro, a activista Lola Ferreiro, o ano pasado, porque me din conta e dixen eu, é que con esta xente que é tan grande, que fai cousas tan importantes, vai a pasar o que pasou con Alfredo, que no momento dos pasamentos, quen pode, non vou a nomear a ninguén para que ninguén se sinta molesto porque non están aquí para defenderse. Quen pode, di, Alfredo, vamos a facer unha exposición, vamos a facer unha exposición, vamos a poñer non sei que, hai que facer un recoñecemento, que era un artista, porque fixo en Santiago, porque Coralia, porque as postais, porque a pintura, porque as fotografías, porque cousas que facía que mellor a xente non sabe. Pasou o día, pasou a romería, eu dixen, con Lola vai a pasar igual, e con Moncho vai a pasar igual, porque sí que lle puxeron un auditorio e fuxen os ventos, pero eu non vexo a figura de Moncho co que significou, porque aparte ti pensa unha cousa, a figura de Moncho Díaz é unha figura moi importante no sentido de sí que foi integrante de Fuxan os Ventos, sí que foi un activista pola cultura de Galicia, pero sí que participou da comunicación en Galicia, é dicir, ten unha trayectoria tan completa que non é unha persona que vivira de rendas, senón que traballou hasta o último momento. Entón, eu de repente véxome todo o que iba publicando a súa muller, non? Tareixa. E o recoñecemento a Moncho Díaz foi a dedo. Eso xa teño que dicilo, para que a xente me vai a decir, pois isto sí que foi a dedo. Eu vía o que ela iba colocando todos os días nas redes sociais, eu sentíame moi identificado. O primeiro que pensei foi, non estaba vendo xustiza con el. Porque eran unhas palabras que expresaban a falta de xustiza. Non é que ela o dixera nunca directamente, pero era como expresas as cousas. Entre liñas. Porque era como se expresaba eu. Entón, dixen eu, pois mira, esta é a de Moncho. Ten que quedar aí, porque queda aí e alguén o recoñeceu. Creo que é moi importante que, aparte de que se defenda do que vos estou de acordo, a memoria histórica, porque eu creo que é moi importante, pero eu creo que hai unha falta de memoria a máis recente. Non hai un banco de memoria nos concellos, por exemplo, é dicir, onde están os legados das persoas que fixeron cousas importantes? A ver, todos axudamos a construir as cidades, pero despois hai outras persoas que, polo que sexa, pois ao mellor dedican máis parte da súa vida a crear e a construir país que a tomar café, por exemplo. Non? Por ser así un pouco asertivo. Bueno, pois, ou se recoñece, ou pasarán a mellor... Pasan. A verdade é que en menor ou maior medida, pois todos os 19 premiados teñen
merecidísimos argumentarios para ser recoñecidos, todos eles, algúns máis populares, coñecemos máis, coñecemos menos, paus que non tocamos, que sí, que non, pero todos teñen, pero de Moncho Díaz a verdade que me fixo especial ilusión, porque é un compañeiro e porque non pode quedar no esquecemento. É que non debe, non debe. Un dedazo sí, importante, sí, porque me parecía, porque me parecía de xustiza. Parabéns. Sigamos, venga, sigamos. Veña, Moncho Díaz, que aí estaremos nese recoñecemento. Tamén hai artistas revelación nesta edición dos premios. Pois mira, hai 3 artistas revelación que vamos a decir como artistas revelación a persoeiros, non? Perfecto. Vale, como personaxes, mellor dito, personaxes. Que é un artista revelación? Pois un artista revelación é aquel artista que sai, como foi o caso de Mondro ano pasado, que sai en pouco tempo é capaz de chamar a atención dun sector. Entón, aí é onde ti ves, como despega, que rápido vai, Entón, que fai o premio artista de revelación? Que fai un premio artista de revelación a darlle unha visibilidade. É unha oportunidade para que quen ao mellor non se fixe nel se fixe. Vale. Entón, ti consigues sacalo na prensa, consigues asocialo a, pois como Haydn. A ver, empezamos. Que asocias, é dicir, o importante de asociar a Haydn con Quintana Martelo. Vale, é dicir, pois os premios son uns paraugas, non? Dicía eu antes na canción, non? Sementar, sementarei, no medio de clarear, en canto no pobo medre, un meniño, un vello e un cantar. Un meniño e un vello, é dicir, esa é a definición da sociedade. E non hai que esperar a que cumplan 80 anos pois para recoñecerlle, pois que, por exemplo, neste caso esta rapaza ten un talento que pode seguir ou non pode seguir. Bueno, pero polo menos, se ti lle recoñeces temperá, na súa época temperá, ese recoñecemento, compromiso, a valentía, claro, e co que está facendo agora que lle pode custar máis ou menos porque está reivindicando certos sectores e certas, vale. Que máis aí e despois están teño por aquí, espera, sí, Ángel Currás Ángel Currás e Víctor Manuel Oujo, pois que son un é Ovella Negra e outro é Be Mine Style, que son dous influencers. Un Be Mine Style era Percebeiro, era Percebeiro, vamos a falar con moi novo, é dicir, pero estamos falando de que esta xente é xente que ten menos de 30 anos, como que pode ter menos de 25, é dicir, é xente moi nova. Un deles de Be Mine Style destaca por ensinarnos de alguma maneira pois a vestirnos, non? Pois que podemos poñer, pero desde o máis económico ao máis caro, que como podemos ir vestidos a moitos sitios, que é o que mellor nos queda, e depois temos a Ovella Negra, que é, pois, como digo eu, la alegría de la huerta, non? Vale. E que ten a frase en gallego de hoy es. Entón, o que fai é intentar traducir as frases galegas con retranca e leválas ao castelán. Pero que aparte ten outra historia moi grande detrás, que foi un rapaz que sufreu bullying na escola por a súa condición e aparte é transformista. Entonces, vos vedes o que fai con tan poucos anos e de repente distinto. Este rapaz de 20 e pico anos que acaba de facer, que xa fixo en nada, e eu que me parece que fixen moito non fixen nada, non? Entón é como poñelo no ollo do furacán para que outra xente o observe, que non fai falta, porque a miles de seguidores é moitísimo, está como Virtudes de Galiñares, é dicir, que levou ano pasado o premio a personaxe, e a partir de aí Virtudes levou outros recoñecementos. Por eso tamén se fan, é dicir, fanse por dúas cousas en xaneiro. Primeiro, para que non se me adianten, porque despois veñen as medallas Castelao e aparecen por aí, e porque o 16 foi o día do pasamento de Alfredo. Entón eu decidín facer unha festa. Ese mesmo día? Sí, eu decidín facer unha festa. Pois mira. Festexar, en vez de poñernos a facer funerais, que está moi ben, que é moi respetable, pero como pero lembralo con sí, porque era o que el quería. Cariño e admiración. Dolores Couceiro, moda. Bueno, evidente. Vamos a ver, quen non coñeza a Dolores Couceiro, sí. Pero a ver, o Dolores Couceiro tamén é por varias cousas. Primeiro, porque Dolores Couceiro foi unha muller que supo reinventarse, porque foi modelo, porque foi Miss, porque tivo unha axencia de modelos. Sí. Porque foi fotógrafa eu vou dicir, non da BBC, non do baloncesto, da Europea, da Liga Europea. Foi fotógrafa de Cibeles, foi fotógrafa de moda, é dicir, as súas publicacións saliron, as súas fotografías, as súas reportaxes saliron moitos medios de comunicación moi recoñecidos.
agora mesmo vive fora, bueno, pues que a vida a levou para vivir fora, está casada con Adi Norris, un grande, un grande do baloncesto, un grande do baloncesto, pero aparte é dunha das familias, dunha das sagas dos Couceiro de Santiago, recordar que o seu pai foi un dos fundadores do Obradoiro. Non? Entón, pois, bueno, Dolores merecido tamén, moi merecido, e non ten tantos anos, pero que ela sigue traballando. Outro día cumpliu, non sei cantos, pero porque a idade xa deixei cifra redonda, pero non, sí, non sei. 55, no, 60 ou 60. Pois non pudo cumplir 60. Sí, pero que Dolores sigue sendo modelo. Agora está facendo unha campaña de estética, está facendo unha campaña, creo que de xoiería, sacou unha publicación. Vai ser un gusto coincidir con ela. Venga, quedan dous. Venga. Vía Romana Gastronomía. Vale, Vía Romana Gastronomía. Aquí hai que facer como se di, unha reflexión. Vía Romana Gastronomía. Vale, a gastronomía, aparte de ser unha cousa que para comer, para alimentarnos, que sexa máis rica ou máis rica, despois está no compromiso que teñen as persoas que se dedican a facer gastronomía. Vale. Vía Romana colleu unha adega na Ribeira Sacra, restaurouna, está restaurando viñedos, está comprando viñedos, está restaurando todos os bancais, que non sei se chaman bancais, pero estas escaleras así, a vendima heroica. Vía Romana pertence a un grupo que se chama, vamos a facer un pouco de publicidade, que non é publicidade, pero hai que encaixar, que se chama Vini Galicia, que está intentando recuperar moitas adegas que non, polas súas dificultades, non poden seguir adiante, se está marcando. Bueno, pero foi capaz de conseguir que Dolores Redondo escribise unha novela na Ribeira Sacra e que esa novela levara un premio Planeta. Entón, é algo máis que viño, senón que é un compromiso coa cultura, un compromiso co patrimonio, un compromiso coa literatura, un compromiso con recuperar a Ribeira Sacra. É Vía Romana e non Juan Luís Méndez Rojo, porque o que quero destacar é ese enclave, esa ubicación. Mira, están chegando xa as novas das 11, pero temos tempo porque hai os premios 1000 Primaveras levan a súa vez un premio como iniciativa en promoción de lingua. En promoción de lingua, estaba ben claro. Eles sí, por qué? Porque isto depende dunha agrupación, dunha asociación, dun conxunto de persoas que se dedican a temas de lingua, por resumilo así, para non dar nomes larguísimos. Ao mesmo tempo teñen os premios 1000 Primaveras, que son premios e iniciativas que promoven o uso de galego en moitos eidos. Como youtubeiras. Nesa liña, podía ser youtubeiras. Foron 1000 Primaveras. Cuidado, o que acabamos de facer agora, penso que é un exercicio de talento, de maestría, de galeguidade, bueno, moitísimos argumentarios calificativos máis. Sí, sobre todo, porque eu digo, primeiro, para acabar, se se podense facer cousas, é dicir, non podemos reivindicar o uso de galego se non facemos cousas. Porque está moi ben reivindicar, está moi ben que salgamos á rúa, pero fagamos cousas. Fagamos estes premios. Ou fagamos estas iniciativas. Porque temos moito talento que recoñecer. E se o talento se pon encima da mesa, a xente repensa esas cousas. Eu sempre digo eso. 19 talentazos, Son persoas moi válidas, cada unha no seu, e que ningunha se pisa. É dicir, non se pisan as disciplinas. Podes pisar Maseá con un martelo? Bueno, sí, vale. Bueno, sí. Podes pisar, sí, Haydn con un gaiteiro. Sí, é algo de músico coa banda do Lobo, pero se os pos encima da mesa e os analizas, ti, carai, aquí hai moita Galicia de Dios. Moita cultura de Dios, é dicir, e hai xente que é super mega recoñecida, pois porque leva moitos anos ou porque moitas veces quedou en gracia, pero depois hai outra xente que non é tan recoñecida porque ao mellor non ten medios para poder promocionarse, pero bueno, pero que sempre están os premios Alfredo Iglesias para mirar. E adiantar que o día 16 xa se darán a coñecer os da edición do 26. Sí. O sea, nesa mesma entrega de premios, 8:30, Hotel Congreso, xoves 16, xa se adiantarán os dos 26, salvo os de como Haydn ou Revelación e os... Vale. Esos, vamos a ver que pasa durante o 26, a ver quen ven... Que ten toda a lógica. A ver quen ven, quen destaca, porque o que se trata é de atopar xente que en pouco tempo faga moito. É dicir, o que destaque, o que pegue un petardazo por algo. E
a ver, puxamos o baremo que o 90% dos premiados teñen que ter un compromiso co galego. Que eu creo que xa é un nivel suficientemente, o sea, tampouco podemos discriminar certos sectores culturais galegos porque non falan galego, porque, bueno, Galicia é a suma de moitas cousas. Sí, pero que se identifique co galego en un porcentaxe bastante... Sí, pero para que a xente tome conciencia de que se poden facer cousas en galego e que por non facelas, porque por non deixalas de facer, porque se ten un trabalingua, é dicir, se o faz en galego é con calidade, ollo, que tampouco se trata de facer algo, anunciar algo en galego que non vale, non. É dicir, se o faz en galego con calidade é un plus, pero como pode ser un xaponés nunca che vai a vender nada en inglés, te chegas ali e apáñate como poidas, ou vas con Google Translation, pero pois isto é igual. Ale Regueiro, parabéns por coller a iniciativa nada doada de organizar unha gala de premios de tal envergadura, de múltiples premiados, de múltiples convidados, de facela realidade, co cariño, esas sensacións que no día 16 de xaneiro pasarán por ti, no teu interior, pero que as canalizas, penso que dun xeito moi interesante. É un exercicio moi sano, teño que dicir. Sí, é un exercicio moi sano que a pena o botar de menos se canalice en todo o que acabamos de facer, verdade? De unha gala de premios, de sentirte tamén arroupado ese día de un montón de xente que a figura de Alfredo Iglesias se vaya esparcindo por Galicia en eses recoñecementos. Penso que darche os parabéns, a noraboa, e que os xoves 16 ali estaremos ás 8:30 da tarde para ser testemunha da cuarta edición dos premios Alfredo Iglesias. Van a ser os primeiros os que poda acudir. Ojalá se sean os primeiros de moitos. De moitos. Vémonos o xoves. Vémonos o xoves. Graciñas. Ale Regueiro con nós. Graciñas.